O Día do Deporte na Rúa é unha cita xa obrigada no calendario estival da Pobra. Será este venres cando os distintos clubs e entidades deportivas do municipio darán a coñecer o seu traballo, con actividades e exhibicións que se desenvolverán en distintos espazos ao aire libre de todo o concello. A actividade dará comezo ás 11:30 pola mañán hasta as 2 e pola tarde será de 6 a 9 da tarde. Farase na Praza Maior en diferentes espazos como as pistas deportivas do Castelo e na Praia do Areal tamén se fará o de mar. A inscripción será gratuita e vai dirixido a todas as idades. Entre as disciplinas que se poderán practicar atópanse o atletismo, artes marciais, fútbol 3x3, baloncesto, bádminton, remo, tenis, hóquei, tenis de mesa, voleibol, xadrez, parkour. E a idea, insisto, é acercar o deporte a todas as disciplinas que este concello oferta e tamén aos clubs sirvelle un pouquiño para facer captación así dos rapaces. Tamén vai haber, como hai todos os anos, isto foise incrementando hinchables que teñen que ver cas propias actividades deportivas tamén para que sea non só deportivo, sino tamén un pouquiño de ocio para todos os que se acerquen. Pola tarde terá lugar ademais a 10ª edición do torneo de xadrez na Rúa, que dará comezo ás 4:30 da tarde na Praza Maior. Entre as 4:30 e as 7 da tarde terá lugar a realización do 10º torneo de xadrez na Rúa, a cargo do Club Xadrez Brétema, en colaboración coa Concellería de Deportes. O torneo disputarase baixo o sistema suízo a 6 roldas. As inscripcións poderán realizarse a través do correo electrónico xadrezbretema@gmail.com. Tan só será necesaria inscripción previa para o torneo de xadrez. No resto de modalidades deportivas basta con achegarse á propia xornada para sumarse ás actividades.